Aquí estamos abrindo de par en par as portas desta horta, a horta de Nusca Chousa, todos os xoves aquí na Radio Galega. Estades hoxe especialmente simpáticos ou que? Que pasou? Estamos, non sei, será porque fai calor, Será. Que Nusca ven de verán. Vai calor fora, pero que fai calor. Aquí estamos ben. A ver, eu estou nunha edad de calores así esporádicos, Sí, pero hoxe mal. Pero así a todo fai calor, ainda que estea nublado. Sí. Este tempiño así tan remoto como Propicio lle para vai... fungos. Sí, para fungos. Sí, o que pasa é que para as ravisas que están empezando a crecer, vaille ben, porque chuvia todos os días a nevas, e agora este calorillo veñe genial, pero veñe mal para o resto de tomates e pimentos que tiñamos aínda, así como en reserva na horta. Pois eu non sabía que ti tiñas que ti participaches dun horto terapéutico no Clínico de Santiago. Sí. Pero contame, como é esa historia tan fascinante? Porque, a ver, no Clínico en Santiago teñen así unha zona que querían poñer non unha horta, pero sí como en macetóns grandes ou así, e preguntaronme se eu quería, pois, facer eu. Eu encantada porque a rapazada justame máis nestas situacións, non? Que me toca un pouquiño así a fibra e tal. Entonces, pois, emocioname. E fun hasta ali, plantamos cos nenos e nenas que estaban ali hospitalizados e cos familiares e tal. E agora vano coidando como pouquiño a pouco, vano regando. Pero creo que están fascinados e que están, ademais, están chegando todos os días aquí preguntas deles, sabes? Ti date conta, un neno ou unha nena que se cae o mundo encima, a parte da enfermedad que poidan ter, estar en un sitio cerrados sin facer nada do outro mundo, non? Ver crecer un repolo que plantastes ou unha lechuguilla ou ves, mira, iso ten que ser, o sea, dalle un elixente, dalle outra maneira de outra esperanza, non? De ir á horta esa cada ver día. Ver que a vida se abre paso en calquera lugar. Con pouco que ti esteas aí, pois poñendo unha pinguiña de auga ou deixando que entre unha raioliña de sol. E onde está esa hortiña? No hospital. Pero fora... Sí, con unha especie de terrasiña que teñen ali con un parque pequeniño, puxeron como uns macetóns grandes, entonces eu fun, cos nenos e nenas máis grandotes, vaciamos a terra ali, todos a poder mancharse, bueno, entre vías que tiñamos probes e así, e con guantes, algúns con mascarilla, pero encantados, porque os nenos e nenas, ao final, o que queren é estar a fosar, como todos, e a terra ten algo que atrae. E que teñen ali plantado? Pois mira, plantamos tomates, pimentos, repolos, berenjenas, lechugas, cebolas, puerros, flores, aromáticas. Que? A planta da pera melón ainda non? Esa queda da miña má porque eu vou levar a adrede da miña horta. Ahora que o dixen na radio, agora teño que levar. Agora sí, estás comprometida. Pois que tamén me comprometo eu a ver se a semana que ven podemos pasar por alá e facer unha conexión con eles, e que nos conten, e saber o que teñen, e, bueno, e que consellos che piden, e, bueno, algún xa foi chegando aquí en radio, non? Sí, e ademais comentar que están organizando o segundo cóctel solidario, obra social pediatría, que se vai celebrar o vindeiro sábado 27 de setembro ás 12 na Fundación Laboral de la Construcción en Santiago de Compostela, onde vai haber multitude de actuacións e de actividades, ou seja que aí queda ese evento. Falaremos del e tamén nos faremos eco na medida do posible de toda canta curiosidade teñan rapaces e rapazas que podamos trasladar a Nusca para que aquelo dea moito froito. De feito, Obra Social Pediatría foi o que organizou todo isto de montar o horto, preocuparse de conseguir as plantas e de conectar comigo. Pois mira, Nusca, para abrir un pouquiño a boca, temos unha sorpresa dunha desas rapazas que a veces podemos escoitar. Hola, soy Ángela. Estoy en el Hospital de Santiago. Quiero saber cómo cuidar la planta de la vida en invierno. Si puede estar en casa o en el aire libre. Gracias. Gracias a ti. Ai, por favor, non me digas que non é emocionante. Mándolle un bico grandísimo para Ángela. De feito, espero ir esta semana que ven para facer o plantón de inverno e encontrarla ali ou non. Ojalá estea xa na súa casiña, pero se me encontro ali, quero un abrazo de Ángela. Teño que mirar ao que lle chama ela planta de la vida, porque realmente planta de la vida ocúrreseme que pode ser o jade, porque está considerada como a planta de amistad, é como unha planta de unión de vida, é fai árbol de vida.
Non sei se é esa que di, se fose o jade, non vou a facer suposicións, voulle a preguntar en directo, despois xa vos lo direi. Querida Ángela, vou a mirar o que lle chamas ti a planta da vida, e pa semana vouche contar ao hospital. Se estás aí, se estás na casa, contesto xo aquí na radio. Perfecto, pois aí quedamos comprometidos. Bella, Iago, imos dándolles aí claro, que nos chegue por o que aí. temos que facer agora é acabar de responder esas outras consultas que teñamos dos nosos ointes, e a semana pasada quedamos cunha consulta que a súa vez tiña varias consultas. É verdad. Creo que chegamos máis ou menos á metade, ou seja, que imos retomar dende ese punto Sí. e dignos. Como lograr que as árbores de amêndoas teñan froitos? Son árbores de máis de 6 anos, nos casos. Sí, bueno, non son moitos anos para un árbol que sea senlleiro, que sea, o sea, destes que empezan a dar cando xa son árboles grandes. Pero temos que pensar que o almendro non é un árbol habitual do noso clima, non? Porque necesitan veráns moi calurosos e moi secos. E como saberedes aquí a finales de verán xa empeza a facer fríos. Entonces eses fríos podenlle facer daño á floración ou á frutificación. Aínda que sei, a ciencia certa, que hai algúns almendros que teñen como unha floración / frutificación como máis rápida, máis lixeira, pero non son as máis saborosas. E que ao mellor lle daría tempo aquí en Galicia a frutificar. Pero bueno, o que hai que facer, primeiro ter paciencia, que non me parecen moitos anos, 6 anos para un almendro. En segundo lugar, necesita polinización cruzada, porque el non ten as flores, o sea, non ten unha boa polinización para el solo, entón poliniza millor con dúas variedades que sean compatibles. Entón habería que plantar dous almendros na mesma horta, máis ou menos, para ter autopolinización. O sea, a autofertilización automática non funciona moi ben nos almendros. Por exemplo, ter abellas debaixo deste tipo de árboles funciona moito, porque as abelliñas van a axudar moito e aseguraste mellor a polinización e o cuajado das flores e dos frutos. Despois, bueno, como comentín que non era un árbol habitual daqui, cando plantemos busquemos un lugar moi soleado, que non lle dea moito vento do norte, que non faja sombras ás 5 da tarde, por exemplo, non poñamos a sombra do albollo ou da casa, buscar o sitio máis soleado da horta e paciencia, que os almendros non son daqui. Paciencia, amiga. Hai máis preguntas nesa pregunta racimo? A última, chegamos... Cando hai tanta pregunta dentro. Chegamos a última do racimo. E dinos, un castiñeiro enxertado que secou e logo rebrotou desde a base, con 5 ramas. Como saber que rama ou ramas deixar medrar e cales cortar para darlle forma á árbore? Mira, para empezar, vou a destripar un frutal que compramos. Os frutales que compramos están enxertados. E hai que distinguir dúas partes. O portainxerto, que é a parte da baixo, que as raíces, e o árbol de arriba, non? E o portainxerto é unha planta base para insertar outra. E por que se fai? Escolles esa porque o portainxerto é normalmente un frutal moi fuerte, moi resistente, pero que ten uns frutos malísimos. E o que vamos a insertar, que é o enxerto, normalmente é un árbol cunha fruta riquísima, moi frutífero, pero cunhas raíces moi malas e con un tronco débil. Entón, escollense as dúas cousas e por iso se fan os enxertos, non? Para que sexa un árbol máis fuerte, porque ten o portainxerto de raíz, e o inxerto porque vai ser frutífero. Retomamos. Se me lavo la traba. Fructífero. Fructífero. Vale, entón, si lle morreu a parte de arriba e lle brotou por abaixo, cal escoller? Ningún. Porque si lle está brotando o portainxerto, recordemos que ten unhas raíces boas, pero que como fruta vai a ser malísimo. Entonces, é un frutal malo, pero é un bo portainxerto. O sea, podemos lle deixar unha ramiña para volver a insertar con outro árbol que sea compatible genéticamente, claro. Non vamos a insertar nun naranxeiro un masanxeiro. Non son compatibles. Isto parece como Frankenstein, non? Sí, é que realmente faise eso, porque senón un árbol calquera, dame igual que se llama masanxeiro, dame igual, vai a ser desde cuña, desde pepita, vai a tardar en dar polo menos 15 anos. Non son moitos anos para que un árbol sea adulto.
Entón, que se fai? Colles o porta inxertos que xa os tes ali, cortas, metes unha yema dun árbol que xa está dando, que xa é adulto, e parece que é un árbol adulto, pero realmente é un porta inxerto noviño, cunha yema de un árbol inxertado que xa está dando froito, sabes? Entón, faixe así, sempre. Os árboles frutales que compras están inxertados. Pois mira, falando de froitas, imos unir as nosas dúas seguintes consultas que teñen que ver coas mazás. Por aquí dinos un ointe que quería preguntarlle a Nuska sobre unha maceira que xa ten anos, pero estes dous últimos, as mazás están podridas por dentro. Gustaría esta ointe que axudaras, que lle ten que facer, pregúntanos, como ten que actuar, é unha pena, mándanos fotos das mazás de como está, e un saúdo de María Jesús de Ribeira. E unímola coa seguinte consulta que nos di se lle poderías dicir por que as súas mazás están todas cheas de vermes e se podes darlle unha solución. Moitas gracias. A ver se vai ser o mesmo. Pois genial. Sí e non, pero está moi guai poñelas dúas xuntas porque vou a dar dúas posibilidades de que poda ser. Eu, como os médicos por teléfonos, si non ven, claro, analizar así, isto é botar así un foguete ao aire a ver o que sale, sabes, a ver onde cae a cana. Pero, por exemplo, eu vouche dicir, a foto vese claramente, pois, 3 masáns, dúas delas teñen un furado e a outra non, eu non o sei. Unha delas está partida a mitad e vese a podredumbre solo no corazón. No carozo, logo. Entonces, eu vou darlle dúas posibles aquelas. Pode ser que teña o árbol botritis ou alternaria. Son dous tipos de hongos que lle poden afectar ao cuajado da flor e ti non llo ves hasta que o fruto empeza a engordar e a madurar. Cando ten os azúcares é cando empeza a facerse como evidente o hongo. E ti corta a mazán que está sana por fora e vamos a ver en dentro e está empezando a podrir. Ten como un moho blanco e todo podridas á carne. Botas a perder. Se é así, vaise a dar conta porque ten que ter tamén as follas do masanceiro malas, con manchas, con furadiños, con manchas negras redondas ou non redondas, cas follas como queimadas, vellas, tascadas. Entón, como non o vexo, vou a dar a solución, primeiro por se é un hongo. Primeiro, recoller as follas e os frutos que estean caindo no chan, desfacerse delas, porque iso non se composta, porque senón os hongos vámonos a estar cambiando de sitio. E despois, vámoslo a tratar durante a floración con cola de cabalo e con caldo bordolés. Recordo que o caldo bordolés é un tipo de cobre que está mezclado con un tipo de cale que está autorizado en agricultura ecológica. Se non queren ser tan ecológicos, poden botar cobre normal. E despois añadirlle ou calcio de arredor ou tamén polvo de roca calcaria, que tamén ten calcio, non? Ou ovos, ou arjasos, e yo deixan ir a coller, que tamén aporta bastante calcio, e vai a sentar moi ben. E se fose o dos buratos, que dixo eu, que é o que di a outra ointe tamén, o dos vermes, se abrimos, está podre, mas ten vermes, entón chamase Cindia pomponella. Non é máis que a mosca. Que é bonito. Pero non... Tua prima do estranxeiro, non? Si, aquela como a prima de Virtudes, que se chamaba como é Coralaina. Mira, xa te acordas ti máis que non? Un escarabajo, un tipo de escarabajo que había. Bueno, pois eso, se é o verme da masán, ou que se lle chama mosca da masán, vai inyectar na masán e vai ir a comer dentro do carozo. E entón vamos a ter as masáns tamén perdidas. Entón, se é neste caso, vamos a ter que poñer na primavera trampas con feromonas para atrapar os machos. Iso para empezar, para que non haga cópulas. Despois, podemos botar bacillus thuringiensis, que non é que agora sacaron de agricultura ecológica e puxeron que tens que ter permiso para compralo. Non é máis que unha bacteria, non entendo moi ben cal foi a selección de quitalo dai, pero iso tamén vai a atrapar, por exemplo, os adultos cando estean xa voando e querendo pousarse nas masáns. E senón tamén hai unha cousa que se chama caolín. Caolín é unha especie como de arcilla blanca que se pode botar mesta espesa se tuvera o masanceiro grietas no tronco. O caolín podemos facer como unha especie de pasta e botarlle no tronco. É menos, para min é unha opinión personal, é menos agresivo que encalar o tronco. É máis aquí que a humedad que hai, iso faise no sur de España.
E aquí o caolín funciona mellor. E podemos botar tamén moito máis diluído e con spray no masanseiro, follas e frutos, porque non é que lle vai a facer nada en especial ao masanseiro, pero o que vai a facer é como confundir as moscas da masán e non vai a como encontrar tamén o fruto. Cría como unha capa sedosa como a de polvo que lle resulta incómoda. Non os vai a matar de todo, pero axudándonos das outras dúas cousas que dicen, a trampa con feromonas e máis o bacillus, pois ao mellor solucionamos o problema. Dúas posibilidades, dúas opcións para rematar con esa perda que temos dado do froito. A ver, hai que convivir, tamén. Quero dicir, usar insecticidas sería o máis eficiente, pero é o que menos eu recomendo, porque os insecticidas non hai ningún que sea selectivo. Matan todos os insectos. Máis cousiñas por aí, Iago? Pois mira, temos pouco tempo, non sei xa que unha breve, bueno, breve de Iago. Dinos por aquí, que hai unha persoa que debe ser que un día explicaches en relación coas navizas e non o entendo moi ben, se lle podes explicar en que lúa hai que sementar as navizas, en lúa chea ou minguante. Sí, acordoume un chiste fácil cando dixestes eso, digo, a luna, en que luna se plantan as ravisas? Millor é plantalas na terra, iso sempre. Mais que nada, porque na luna non hai agua. Bueno, aparte deso. Bueno, agora descubriron agua, pero moi a profundidade non pero non vale para ravisas, creo que non. Serían as primeiras ravisas lunáticas, non? Bueno, o millor sería plantalas ca luna cando acaba de ser luna chea. Porque hai moita xente que a bota na creciente, porque se dice, pero é un dito popular, como son moitos dos que eu teño fe, pero este non é un deles. A xente di que todo que medre para arriba, que se planta en creciente, porque así crece máis. É verdad. Pero neste caso, nosas ravisas non queremos que crezan tan rápido que se aneven, porque senón van a estirar moi rápido e van a botar o grelo sendo de 20 centímetros, eso non é comestible. Entonces, queremos que vayan pouquiño a pouco. Ao día siguiente de ser luna chea, a luna empeza a menguar. Aí é o momento de plantalas. Hasta cando? Tes 2 semanas por diante. Ao día siguiente de luna chea, toda a luna hasta que sea menguante e toda a luna hasta que sea nova. O sea, 15 días por diante da luna chea. Eu penso que agora quedou claro, non? Iago, hasta para Iago. Iago, mírame incrédulo. Non, pero sí que é certo que este ointe dixo que te explicabas moi ben, pero que non quedara moi claro, entón, e díxonos que se siga explicando así de ben. Ai, que ben, moitísimas gracias. Pois a ver se hoxe se explicou mellor, eu espero que sí. 15 días despois de que sea o día seguinte da luna chea. Veña, Iago, dai. Veña, ánimo. Que Iago se tiña guardada. Se tiña guardado todo. Dinos por aquí, quería saber se esta planta é a consolda. E tamén cando se pode facer o sementeiro das coles. Nos aquí en Pontevedra chamámoslle verdura do ano, entendo que é a consolda, non? Consuelda, sí. Consuelda rusa, consolda, sí. Non sei se din así. Bueno, pero entendo que se refería a esa, non ás coles, non? Vale. Unha mensaxe que nos manda Carmen Castro dende Pollo, ou seja, aí tes dúas consultinhas para... Carmen, mándeche un saludazo enorme. Vou adiantar aquí, porque dixa, Iago, que aquí non hai primicias, que non hai tal. Para a semana vou estar en Pontesán, en Pontevedra. O sea, na feira de Pontesán, dando unha charla. Así que espero ver a Carmen Castro. Estás tendo unha serie de roteiros este ano, non? Cuidado, Unha xira... Vas necesitar busca 2 ou algo así. É a nosa Carol G. Precisas axuda, Iago está disposto. Que vai a estar, que botar aquí todo o día na radio. A noite, bueno, vamos con esta oyente, se non a prove vai quedar sin contestar. Bueno, vai por diante que Pontevedra é un sitio que me encanta, sobre todo a zona bella, así que vou disfrutar moitísimo. Mira, non é consuelda rusa. Teño que facer un vídeo outra vez explicando ben como distinguir a consuelda rusa, porque a consuelda rusa ten unha característica que ten como a forma de un corazón xusto pegado no nervio, explicado é un rollo, pero se o enseño nun vídeo, vátelo a ver clarísimamente, a forma de un corazón. Sabes cando faz este corazón ou este así? Cas mans? Bueno, vos non vedes, está todo facendo así. Pois eso, vese claramente na folla. Esta é unha lengua de vaca, chamase así, lengua de vaca. Hai quen lle chama lengua de ovella, pero esa é outra que é máis estreitiña. Entón, non é consuelda rusa. Queda comprometido para esta semana un reel explicando isto. Cal era outra? Hai que plantar, cando hai que facer o semilleiro das coles, hai no que facer
agora xa, como está a luna ahora, como está, está menguando, non? Iago non sabe. Creo que sí, porque a chea estaba fai unha semana ou así. É verdade, pois eso, ainda estamos nos 15 días de plantar rabisos, pois tamén podemos É que facer agora un miro sempre sementeiro para das coles, porque as coles hai nas que trasplantar por difuntos, o sea, que así xa vos queda aí tal. As coles sempre se plantaron en difuntos, entón hai nas que semillar, o sea, sementar agora, 2 meses antes ou 3 meses antes, que non pasa nada. E despois, en difuntos, facemos o noso talliño, o noso tallo grande, e plantamos as coles para ter todo o ano. É verdad que son de todo un ano, porque os coleiros vas arrancando a verdura e van medrando para arriba. Ainda que hai coleiros que non grelan nunca na vida, que en vez de botar flores, botan fillos. E isto queda para outro vídeo. Queda para outra ocasión, porque agora ponemos un punto seguido nos cachous. Muchísimas grazas. Encantada de que estar vaya aquí. ben a semana. Moitas gracias. Queda aí todo o que dixemos comprometido. Aí está. Gracias. Como hai máis días que romarías, o xoves que ven daremos resposta ao que Eso. nos quedou por aí pendente, vale? Veña, hasta a semana que ven. Son as 6:27.